Bueno, temos o seguinte relatorio, temos a Lois Prado con nós. Lois é titulado superior en instrumentos de música popular e tradicional polo Conservatorio Superior de Música de Vigo, é gaiteiro, tanto en solista como en cuarteto, e vai-nos falar no seu relatorio da gaita de fol na música das elites da Francia do século XVIII. Primeiramente, agradecer a Gagá que me teña convidado, ainda non teño moi claro como chegaron a min, pero bueno, primeiramente agradecer para continuar un pouco e empezar coa exposición do que é o meu traballo, poñervos un pouco en contexto de como saliu o traballo. Xurdiu en base ao requisito indispensable de terminar a carreira, de terminar o conservatorio, que consta dun traballo académico, cativo de investigación e, por outro lado, a realización dun concerto. Ben, entonces, tendo en conta que tiña que facer un traballo, pois xurde a cuestión de que fago de traballo de investigación. Ben, entonces, esta motivación de facer este traballo ven por dúas cuestións relacionadas un pouco tamén no centro onde estudiei. A primeira é que a maioría, ou por non decir todos os traballos que se levaban realizados eran concernentes á gaita dentro do ámbito da música de tradición oral, e vin que non había ningún traballo feito do outro lado da gaita, do outro mundo que a gaita ten. Entonces, bueno, a miña intención, un pouco, e tamén para suplir algunhas carencias que tuven durante todos eses anos, como era un pouco cal é a historia da gaita, ou polo menos a historia que se conoce da gaita por tratados, escritos, etc., era facer un traballo no que se suplira un pouco a carencia do conservatorio, polo menos de clarificar, bueno, perdonade, estou un pouco nervioso. De feito, xa era o primeiro que iba a decir e esqueceuseme. Imaginadevos como estou como un flag aquí. Bueno, entonces... Chupito, por Dios. Ben, entón, era un pouco o motivo de contribuir, sobre todo no ámbito académico, a divulgación do outro mundo que ten a gaita, que é a gaita dentro do ámbito mal chamado culto. Ben, a escolla do traballo, por outra parte, ven dada pola miña necesidade, despois de X anos estando no conservatorio, un pouco de afondar no instrumento e ver que hai máis cousas no instrumento, que se están facendo máis cousas dentro do instrumento, tanto técnicamente como a propia música que se pode tocar con el. Pois este é un pouco o elemento xerme tamén que a mí me fai ter unha inquedanza de a ver que máis hai que se pode facer ca gaita, non? Ben, esta inquedanza fai que o obxecto de estudo sexa este traballo, a gaita de fol, dentro da música das elites do XVIII, concretamente centrándome no eixo de Versalles-París, na primeira metade do século, e a filiación do instrumento que tuvo nestes ambientes, que é unha parte importante da historia, e quero mostrar así mesmo que a gaita non está vencellada únicamente a música de tradición oral, senón que tamén ten outra esfera na que está presente, non? Hai unha ausencia de traballos que traten como núcleo central a filiación, sobre todo, do instrumento nos ambientes das élites. Agora, últimamente, o Paulo ten traballado algo nesto, que de feito vos convido a todos a que o que non foi, lógicamente, a que vaiades visitar o Museo da Gaita de Fol, que está dirixido por el, no que si fai, e de feito a mí me serviu un pouco para chegar de facer unha contextualización da gaita dentro do ambiente das elites, para chegar desde a primeira referencia que hai datada até o meu momento do corpo do traballo, non?
Entonces, gracias tamén a gran cantidade de iconografía, é innegable que a gaita tiña unha existencia innegable ao longo da historia. Como dixen, como consecuencia, este traballo pretende contribuir, no marco tamén no que xurdiu, que foi un traballo académico para rematar a carreira, a darlle luz e divulgar un aspecto pouco coñecido do instrumento, así como a propia música do mesmo. En base á metodoloxía que utilicei, fundamentase principalmente no tratamento e procura de información nas fontes documentais, tales como os tratados concernentes tanto a música como tratados que falan e describen o instrumento dende un aspecto temporal bastante amplo, dende Pretorius ou Mersenne, principios do 1600, ata tratados xa máis como poden ser o de Rousseau ou outros de finais de 1700. Así mesmo, tamén analizamos os parámetros interpretativos da propia música daquel tempo, que nos proporcionan unha boa información para poder realizar unha boa práctica interpretativa. Non hai que esquecer que este traballo, que a especialidade de gaita no conservatorio está dentro do itinerario de interpretación. Entón, o obxectivo é, no meu caso, buscar información para poder facer unha mellor práctica interpretativa. O sea, o fin último é ter máis conocementos para poder facer unha mellor práctica interpretativa. Entón, para isto, estudamos autores como Quant ou Montercler ou autores específicos que falan da gaita, como pode ser Bourgeon ou Oteter, que puxeron en procura o coñecemento da época da gaita. Deixando así esta sección introductoria, o primeiro bloco que teño aí nomeado é a gaita de fol, instrumento aristocrático. O primeiro dos puntos son os nomes. Moita da información está baseada no estudo que fixo Paulo Gonçalves, que realizou no referente á historia do instrumento na Europa dos últimos 1000 anos. Esta tese é levada ao público baixo a dirección no Museo da Gaita de Fol, onde fai un percorrido histórico dende o siglo IX até o siglo XIX-XX. Esta cantidade inxente que nos proporciona aquí o señor Paulo vai nos servir a nós para pôr en contexto o instrumento dentro das clases altas. Debido á dicotomía que ten o instrumento de ter pertencido aos dous ambientes, tanto a música popular como a música das elites, tanto ao longo da historia como nas súas diferentes usos e funcións, nos dá que podemos atopar moitas tipoloxías de nomes referentes ao instrumento. En canto aos nomes, foron moitos os autores que se puxeron de acordo e que trataron o tema. De feito, o erudito Pierre Trichet tuvo moito contacto con outro conocido tratadista do XVII, que é Mersenne, no cal mantiveron relación a través de cartas referente a este tema, sobre todo o problema da organoloxía. E no seu tratado de instrumentos da música, a gaita de fol é designada con moitos nomes segundo o idioma, a zona xeográfica e épocas históricas. Nestas denominacións, obsérvase unha estreita relación entre a palabra e o obxecto. Deste xeito, teremos tres categorías: nomes derivados de fol e de punteiro, nomes derivados de fol e nomes derivados de punteiro. Bueno, aí hai exemplos en diferentes idiomas de cal é a terminoloxía que se emprega tanto en cada idioma para o instrumento. Nos, para a elaboración deste traballo, utilizamos o termo que nos parece máis completo, que é gaita de fol, como no primeiro dos casos, que sería o nome derivado de fol e de punteiro, xa que nos parece o termo máis xeral e que abrangue calquer tipoloxía de
de gaita. Así mesmo, se digo gaita, non é que me este referindo a outra cousa, senón en simplificar o termo. Ben, canto ao contexto do instrumento, a historia que se contou da gaita de fol dende o siglo XX asume que é un instrumento únicamente popular, quitando algún escaso momento que foi usado polas elites, que é o goberno dos Borbóns na Francia, que precisamente é o asunto. Malia isto, as últimas pesquisas veñen demostrando que hai unha constante do instrumento dentro dos ambientes e da música da élite dende a primeira referencia da que se ten constancia. Esta primeira referencia que existe é do século IX, que corresponde á epístola de Ad Dardanus de Savio Hieronymus, onde se representa unha gaita de fol. Aí non se ve moi ben, non sei se a vedes, aquí na parte dereita de toda. Efectivamente. Represéntase baixo o nome chorus. A descripción da que se fai, a pesares da reproducción, que está pouco próxima á realidade, hai que ter en conta que eran dúas persoas diferentes as que facían os debuxos e as que escribían. Entón, claro, moitas veces as reproduccións dos debuxos eran pouco próximas á realidade, como é este caso. Aínda así, a descripción non dá dúbida ninguna de que se trata dunha gaita, non se ve aí moi ben, ven dicindo algo como un fol con dous tubos, un polo que se insufla o ar e outro no que se emite o son. A identificación do chorus como gaita de fol non ofrece moito lugar a dúbidas na época, como demostran as sucesivas copias da epístola até o siglo XIV. Aquí hai outras dúas imaxes que se ve fatal. Quizáis se pode ver nesta outra, aquí, xa a reproducción da imaxe, incluso da gaita, xa se axusta un pouco máis a unha gaita, bueno, máis fiel, quizáis, non? Xa na Idade Media, a división organolóxica do instrumentario medieval é feita en base a un criterio moi claro, que é o volumen sonoro. Deste xeito, distínguense dúas categorías: instrumentos alto e instrumentos baixos, chamado así polo forte ou baixo ou delicado que producen. Os instrumentos alto, trompas e trompetas, instrumentos de percusión, charamelas, etc., son empregadas en celebracións e banquetes, nas danzas no exterior, nas recepcións dos delegados de outras casas nobiliarias, ou sexa, en prácticas realizadas nos espacios exteriores dos castelos e das cortes. Por outra banda, os instrumentos baixos, portativos, salterios, arpas, frautas, zanfonas, son instrumentos empregados nas salas interiores destas residencias. A gaita de fol, como se ven mostrando na iconografía, é considerada ás veces un instrumento baixo e outras un instrumento alto. É o aspecto quizáis máis salientable do instrumento. Interesa resaltar que, tanto baixo como altos, estamos falando sempre de instrumentos aristocráticos. Neste caso, nas gaitas, sempre gaitas aristocráticas. Deste xeito hai, na Idade Media, tres clases de gaita de fol morfolóxicamente determinadas. Vense en toda Europa, nas iluminurias, nas marginalia, nas esculturas dos pórticos e canzorros, en todo tipo de iconografía. En base a estas evidencias, parecenos plausible o que Paulo Gonçalves postula na súa clasificación. Por un lado, gaita tipo chorus, que é unha gaita con soprete, fol e punteiro, que é a gaita hexemónica até o siglo XIII e continúa até o XV. Continuamos ca pequena gaita con bordón, que é unha gaita con soprete, fol e punteiro e un bordón case sempre paralelo ao punteiro. E por último, a grande gaita con bordón, que é unha gaita con soprete, fol e punteiro e cun bordón ou máis apoiados no ombreiro. Esta gaita aparece na metade do siglo XIII e, asimismo, as tres gaitas aparecen representadas como se ve en cada unha
das diapositivas nas cantigas de Santa María de Alfonso X o Sabio. Esta pluralidade obsérvase dende aquelas primeiras manifestacións e chega até o siglo XIX. No espazo temporal no que se encadra este traballo, que é o Reino da Francia do XVIII, está presente nas tres institucións da música existentes que veremos posteriormente, cada en súa morfoloxía particular, pero todas pertencentes, repito, ao mesmo ambiente. O termo francés para referirse á gaita de fol, que é musette, que é unha pequena gaita que consigue gran fama a través da clase aristocrática dos siglos XVII e XVIII na Francia, as primeiras referencias a ela aparecen nas láminas de Sintagma Musicum de Pretorius, o que lle dedica un capítulo inteiro, pero é no Tratado de Organoloxía de Mersenne onde ubica a gaita dentro dos instrumentos que se tocaban na corte. Máis tarde, Mersenne trata dous tipos de gaitas francesas. Unha a cornemuse royal, ou cornemuse de Pitiou, e outra a musette. Como se ve na diapositiva, a primeira gaita tiña un punteiro, un só ronco e infraba o fol a través dun soprete. A outra ten un set de bordóns monóxilos, un punteiro e un barquín que insufraba aire ao fol. Esta información corrobora a existencia de dous tipos de gaita, unha creada para ser tocada no exterior e outra nas cámaras interiores, ambas as dúas, repito, no ámbito cortés. En canto á música, como ben dixen antes, na sociedade da Francia do XVIII a música estaba dividida dependendo do acontecemento, diferenciándose tres manifestacións da música que son a música espectacular, a música relixiosa e a música instrumental, podendo estar así mesmo unhas relacionadas cas outras. Estes tres ambientes musicais están en relación con tres grandes institucións: a música da grande cabalariza, a música da cámara e a música da capela real. A primeira foi creada no reinado de François I, que é a institución responsable da música de calquer tipo de evento ou festexo no exterior, procesións, carruseis, entradas reais. Inicialmente, os instrumentos neste agrupamento dividíanse nas seguintes seccións: trompetas, frautas e tambores, oboes, sacabuxas, cornetos e violinos, cromornos e trompetas, e, por último, a sección que eran oboes e gaitas de Pitiou. A gaita forma parte da grande curí dende o inicio da institución e participa en certos espectáculos de interior onde esta formación é requerida, como son algunhas óperas e ballets. Durante todo o XVII e todo o XVIII aparecerán na documentación pertinente os cargos da gaita do rei, oboe e gaita do rei, oboe e gaita de Pitiou, etc. Xa no reinado de Luís XIV, a gaita continúa sendo parte da grande curí e pasa ao interior como instrumento baixo na súa forma de salón, coincidindo ademais cas innovacións da familia Teter realizadas no instrumento. Nesta forma, a gaita comparte espazo con instrumentos da mesma categoría: violinos, zanfonas, frautas, violas, cravos. A documentación corrobora isto mosándonos un novo cargo que é a gaita da Cámara do Rei, como que se pode ver na imaxe, que corresponde a unha capa dunha obra do propio Xedeville. Así mesmo, esta tipoloxía de gaita de fol tamén comparte vida nas grandes formacións orquestais, nos ballets e nas óperas de autores de grande renome, como pode ser Mortier ou Rameau, entre outros moitos. En canto á música da capela real, era música relixiosa onde non había instrumentos agás os instrumentos que facían o continuo. O que si é curioso é que a persoa que se encargaba da capela real encargábase tamén da ópera real, pero solamente en cuestións administrativas, porque a música que se tocaba na ópera real
era a música que pertencía á música da cámara, a institución da música da cámara. Ben, para a elaboración deste traballo, os tratados da época son cruciais para o estudio tanto da música como do propio instrumento. Son moitos os autores que falan non só do feito de como tocar un instrumento, senón tamén de todo o que lo conleva, como facer unha boa práctica instrumental. Os autores que se poden ver na diapositiva, aí salen cortados, debía de haber como unha relación de 8 ou 10 autores. Son algúns dos que nos dan información en cuestións propiamente musicais, como poden ser o tempo e o espírito das danzas, a ornamentación ou a articulación. Así mesmo, tamén chegan ata nós dicionarios e enciclopedias nos que se definen conceptos musicais como pode ser o de Brossard ou Rousseau, entre outros. Entrando xa nos tratados propiamente do instrumento, existen 2 tratados. Eles, os 2, dentro do marco territorial da Francia. O primeiro é o Tratado de Bourgeon, que é o primeiro método para aprender a tocar o instrumento. Non só se centrou na técnica, senón que nel tratou a historia, o estatus social e os precursores do mesmo. Bourgeon divide o seu tratado en 2 partes. A primeira, de 14 capítulos, onde trata a orixe, a morfoloxía, a extensión do instrumento, as tonalidades máis propias en función dos bordóns, o mantemento do instrumento, como colocar os dedos, como se articula, os tamaños e afinacións das gaitas, e comenta os diferentes tipos de consorts nos que participa o instrumento. En canto á dixitación empregada neste punteiro é pechada. A dixitación identificaban a dixitación aberta ca gaita pastoril e a pechada para a da corte que permite articular con maior facilidade. Na segunda parte do tratado presenta 18 pezas simples, algunha incluso para tocar, para cantar, de carácter popular e algunhas outras con diminucións, todas elas para interpretar coa gaita. Bourgeon céntrase na explicación da técnica dun só punteiro, e será máis tarde o Teter o encargado de explicar a técnica na gaita de 2 punteiros, que é unha innovación engadida pola propia familia Teter. Estes avances, xunto ao perfeccionamento dos bordóns, foron instaurados por Jean e o seu fillo Martín o Teter. No tratado explica con detalle, na primeira parte que consta de 17 capítulos, a forma de tocar, como mexer os dedos, as notas do instrumento, as relacións das notas e os bordóns, o fole e o barquín e incluso cuestións referidas á práctica instrumental. Na segunda parte, contén pezas e preludios para estudiar e practicar o que anteriormente explicou. Entrando xa na música propiamente dita, como se viu na anterior diapositiva, moitas foron as autoridades que falaron das cuestións referidas, pois, neste caso, ao tempo e ao espírito, o carácter e as peculiaridades dos xéneros. E, gracias aos compositores teóricos que escribiron, estudamos unha visión amplia do espírito e do carácter das distintas músicas de danza, das características variadas das cifras de compás, a relación entre o compás e o carácter e as afinidades que hai entre unhas e outras. Así mesmo tamén información sobre o tempo, os andamentos, carácter e ata o método, como empregar a articulación. Cabe salientar que as músicas asociadas ás danzas non implicaban que fosen todas necesariamente ser danzadas. A maioría dos casos non acontecía isto, senón que a música instrumental na cal as danzas, sarabandas, gavotas, alamandas, sirven como modelo teórico para a composición e, consecuentemente, para a interpretación. É dicir, poden ser que se toque para o propio feito do baile ou como mero disfrute estético dos oíntes. No referente á ornamentación, son moitos os autores que escriben sobre ela durante a centuria dos 600. Así como vai avanzando o século, vaise vendo unha maior relación de ornamentos, detallándonos a ornamentación
detallándonos, a demostración da práctica da ornamentación. Este tipo de tabelas, como as que están aquí na diapositiva, foron fortemente difundidas. No tocante á utilización dos ornamentos na gaita, o contido nos tratados de Bourgeon e Oteter non dista en absoluto do de calquer outro tratadista de calquer outro instrumento. No tratado de Bourgeon, a notación da ornamentación é menos detallada e variada que en Oteter. Utiliza sobre todo a vírgula, que non sei se se ve aí por aí, é unha comiña, que é un dos signos que utiliza Bourgeon para designar a ornamentación. O mesmo signo que alude Mersenne ou uns anos antes Marín Marais para algunhas das obras para viola. Pola contra, o Teter destaca polo minucioso emprego da ornamentación esenciais para a condución da voz que consideraba imprescindibles aprender para poder facer unha boa práctica interpretativa. Na tabela na que se expón a ornamentación do Teter, detalla a ornamentación tanto como se escribe, tanto como por baixo a súa realización. Nesta tabela faltarían os flatmons que o propio Teter no seu propio tratado aconsellaba levar a cabo, sobre todo en notas longas. Na gaita de fol será un ornamento esencial, como demostra a afluencia no que aparece no seu método. Ademais, esta táboa é unha transcripción literal, polo tanto, observamos a armadura que usaban, así como a clave na que se escribía, que é a clave de sol en primeira línea. Cabe destacar que a ornamentación pertencía á música e non aos instrumentos. Isto é un feito que queda latente ao ver que son moitos autores que tratan este tema, independentemente de cal for o instrumento do que están a falar nos seus tratados. Ben, en canto a articulación, que é un aspecto importante á hora de levar a cabo unha boa práctica interpretativa, o carácter de cada movimento vai ser crucial para este aspecto da música. O propio Quanz nos ensina as articulacións reforzan o espírito de cada andamento, así como as semiolas cadenciais, etc. As notas breves e articuladas reforzan o lixeiro ou o gallo e as notas sostidas o serio. Na gaita da época, a articulación ven determinada por dous xeitos de mexer os dedos, que é tocar aberto ou tocar pechado. Esta dicotomía represéntase de xeito gráfico por medio de ligaduras. Tanto Bourgeon como Teter aparecen sempre nas dobles cadencias, na ornamentación en xeral como Coulmons, por Devoise, así como tamén en pasaxes de descenso por segundas para evidenciar aínda máis o xeito francés de tocar con inegalité, que sería tocar facendo desiguais as notas. O tocar na gaita da época vai ser sempre tocar pechado, xa que é o único xeito que ten para articular as notas. A non ser, nestes casos, o tocar sempre vai ser pechado. Ben, e para rematar, este listado de compositores son algúns dos moitos que escribiron para a gaita, xa ben suites, sonatas, a dúo ou a trío, ballets, concertos ou incluso óperas como Lully ou Rameau, nos que a gaita tiña papel nelas. Cabe destacar que existe unha cantidade inmensa de obras para a gaita, xa que moitos dos opus constan de varias suites, sonatas, concertos ou ballets, como pode ser o opus número 2 de Xedeville, que contén 3 suites para dúo de gaitas, o opus 2 de Delavigne, que consta dun compendio de 6 sonatas, o opus 7 de Corret, que consta dun total de 6 concertos, ou o opus de Juan Mortier, que consta de 4 ballets a trío. Claro, isto dá unha visión da cantidade inxente de música que hai escrita para a gaita, é dicir, nunha sola obra nos encontramos con que en realidad ten 6, 7, 4 obras dentro dunha mesma. Pois claro, se a todos estes nos poñemos a multiplicarlle, pois 6, 7, 4, ao millor a cada compositor, pois
4 opus, 3 opus, un opus, no caso de Bois Mortier, hasta 20 e pico opus solamente para gaita, claro, no Xadevil nos atopamos con unha cantidad de repertorio solamente para gaita bestial. Ben, por último, e para rematar xa como peche da investigación, sacamos unha serie de conclusións. A primeira é que a gaita de fol é un instrumento do que hai unha grande vía de investigación en calquera das manifestacións no que teña cabida. O feito deste estudo deixa de manifesto as posibilidades que ten a gaita en calquera das súas variantes morfolóxicas, pero sempre como un instrumento singular. Así mesmo, dá unha visión máis global do instrumento dentro da música, no sentido máis amplo da palabra, e a relación que ten non só na música de tradición oral ou música popular, senón noutro tipo de músicas. Tras o estudo da música deste período, vemos que existe unha gran diversidade de repertorios e formacións segundo o ámbito no que se desenvolve o instrumento, con unhas características estilísticas definitorias e cuns aspectos técnicos intrínsecos a ela que a converten como pouco nun obxecto de estudo atractivo e de relevancia. Así mesmo, a pertenza da gaita de fol dentro deste ambiente da élite socioeconómica, así como a evidente importancia que tuvo o instrumento, xa ben por ter representación en calquera das divisións da música existentes, pola variedade de agrupamentos nos que se pode atopar, a diversidade de repertorios nos que está afincado ou o facto de ter sido obxecto de estudo e vehículo pedagóxico de tratadistas, revela que a gaita de fol gozaba na época dunha gran saúde. Así mesmo, dos requerimentos exixidos para poder obter unha boa práctica instrumental equiparable a calquera dos instrumentos da época. Sin máis, remato a miña intervención. Moitas gracias a todos por escoitarvos, por escoitarme a min, perdón. Xa estaba a des medios sopas, que tardastes aí, e nada máis.